Sempre sabios consellos. Un home que pasa toda a vida de flor en flor. Ai, Que bonito, Marcial, que bonito. A ver, sí, que a súa floraría. Sí, claro. Grazas, Dani. Gracias Ata a vos, logo. como sempre. Venga, agora volvemos ata o Porriño para coñecer a última hora dese terrible crime no que unha traballadora de asistencia no fogar foi asasinada. Sara Cordido, contanos, cal é esa última hora? Boa tarde, Marcial, así é, aquí seguimos en directo no Porriño para tratar de esclarecer, de saber un pouco máis de todo relacionado coa terrible morte desa muller de Teresa, de 48 anos, ela era asistenta social a domicilio, e que mellor facelo, ademais de coas testemunhas do que sucedeu ali na zona, que con unha compañeira, Mar, que ademais é responsable de prevención de riscos laborais, e tamén estamos con Merce, que ela é responsable da CIGA aquí no Porriño. Mar, o primeiro de todo, ti como compañeira, como estás, como estades vivindo isto? Estamos vivindo pois con unha rabia, unha impotencia de non poder haber feito nada nese momento increíble, porque non nos escoitan, non nos fan caso. Estamos cansas de reclamar que nos axuden, de cando temos un problema que nos cambien de domicilio, nos poñen traba a todo, non nos facilitan nada. E o peor de todo é que ten que pasar isto para salir na tele, para que nos fagan o mellor caso. É triste. Temos tanta dor, tanta rabia por dentro que non imaginades. Sentides vos desprotexidas porque, ademais, a propia falecida Teresa comentou esa mesma mañá que sufrira unha agresión sexual. Sí, ela comunicou que estaba tendo unha agresión nese domicilio, pasou a falar con Merche da CIGA, a miña compañeira, para ver como tiña que facer ou que trámites para irse de aí, para cambiala. Ela entrou, pero entrou sin ganas, non quería ir. Non quería entrar. Puxos en contacto ás 9 da mañá con Merce. De verdad, é increíble porque se fora unha rapaza que se queixara por todo ou que tuvera problemas con todo, pero era unha rapaza super tímida, calada, non daba problemas. Quizás iso foi o que deu pé a isto. Se houbera dado, eu que sei, máis queixas, máis seguidas ou non sei, porque a veces queixámonos e tampouco nos fan caso, entendes? Non sei, é lamentable. Lamentable e moi triste, Merce. Ti como experta neste tipo de cousas, por desgraza, pedides máis seguridade, pedides novas medidas. Que é o que tería que ter unha traballadora, un asistente a domicilio para evitar este tipo de traxedias? Pedimos hoxe, pedímolo nesta mañán no noso comunicado, pedimos unha reunión urxente coa conselleira, con Fabiola, coa patronal, coas sindicatos. Temos que xa ter unhas medidas de prevención, un protocolo de acoso efectivo que facilite a suspensión inmediata dun servicio frente á denuncia dunha traballadora. Non pode ser de outro xeito. Perfecto. Merce, Mar, moitísimas grazas por atendernos en directo no Quen Anda Aí. Lamentamos moitísimo o que pasou, que tiña que suceder unha traxedia así. De novo, moitas grazas por atendernos. Esta é a última hora. Aquí queda a súa denuncia, a súa reclamación e agardemos que isto non volva a suceder, por suposto. Grazas, Sara. Eran as declaracións desas dúas veciñas. Unha delas, Merce, decía que isto é lamentable, é tan lamentable, non? Agora, moitos comentarios, moita pena, moita tristura, despois de saber que pasou, desgraciadamente, o que non debería pasar. Pero, bueno,